Un ano máis, o Departamento de Deportes de Boiro pon en marcha unha nova edición das Escolas Deportivas Municipais. Este ano ofertaránse un total de 19 actividades, dirixidas tanto a adultos como a categorías base, entre as que se incluen baloncesto, tenis, voleibol, remo, piragüismo, ximnasia de mantemento, baile de salón ou psicomotricidade, entre outras. Nos programas para adultos podemos estar falando de ximnasia para xubilados, con distintos grupos, con grupos de tenis. Despois nos programas para rapaces, rapazas, podemos estar falando tamén de moitos deportes, tenis, voleibol, baloncesto, natación, golf. Dende o Concello destacaron tamén a implicación dos clubs locais, xa que sen a súa colaboración sería imposible poder levalas a cabo. Esta programación pues, permite precisamente de algún xeito pues, financiar o deporte base do noso concello en colaboración coas entidades deportivas, en colaboración cos clubs, e esa axuda extraordinaria que lle fai o Concello de Boiro durante tantos anos ao deporte base no noso concello, pois é pois precisamente o que genera pois ao longo dos anos pois eses grandes resultados deportivos que temos no noso concello de Boiro. As inscripcións xa están abertas, podéndose realizar nas propias oficinas do Departamento de Deportes, situadas na Casa de Cultura da Cachada.